Momento. Xa. Somos os rapaces e rapazas de quinto A. Volvemos a ser nós. E volvemos a representarvos o mesmo conto da outra vez, que se chama E que podo facer eu. No cuarto piso dun edificio sen ascensor, dun barrio con rúas xardinadas, dunha desas cidades aplicadas de xente, vive o señor X. Todas as mañás, mentre toma o almozo, o señor X lee o xornal. Se tratar a letra pequena, algunhas noticias non lle moven un pelo, outras fanlle coxelas. E moitos danlle arrepío, desde a punta do dedo gorda ata a punta do nariz. Entón, o corpo énchese de preocupación. Despois de almorzar, o señor X, cheo de preocupación, métese na ducha. E mentre se enxaboa, unha pregunta empeza a darlle voltas á cabeza. E que podo facer eu? Cando sae do baño cheo de preocupacións e coa pregunta dándolle voltas á cabeza, asómase a xanela para ver como anda o tempo. Pero a pregunta tapa os ollos, méteselle na nariz, entralle polas orellas e o señor X non pode nin ver, nin cheirar, nin oír. Entón, o señor X fecha a xanela e vístese como esforzo, tan cheo de preocupacións a que a roupa queda inútil. Entón, sae de casa e marcha no coche ao traballo. Durante todo o día, o señor X non é quen de concentrarse. Cheo de preocupacións e coa pregunta dándolle voltas á cabeza, é difícil facer as cousas continuo. Cando acaba de traballar, volve a casa e despois de cear vai para a cama. Ás veces, as preocupacións non me deixan dormir. Unha noite, logo de fregar a luz, cheo de preocupacións e coa pregunta dándolle voltas á cabeza, o señor X sentou a ler no sofá. Tan canso que estaba que quedou dormido coa boca aberta. A pregunta viu o buraco e entrou timidamente só por curiosidade. Despois de pasear polo padal, xogar coa campaíña, acomodouse na lingua e ali quedou toda a noite. A mañá seguinte, o señor X despertou un pouco tarde. Leu só as letras grandes do xornal. Echouse a toda velocidade. Logo, asomouse a xanela e puido ver o ceo claro, cheirar as flores do balcón da veciña, oír o canto dos páxaros. Pero entón abriu a boca e da punta da lingua saiu a pregunta: E que podo facer eu? A veciña do terceiro saiu ao balcón e dixo: "Pódeme mercar o pan? Dóeme unha perna e non dou baixando a escalera." O señor X non puido dicir que non e antes de que el pechase a boca, a pregunta volveuse a acomodar na punta da lingua. A mañá seguinte, cando o señor X ia montar no coche, a veciña do primeiro saiu berrando co fillo no colo. "O meu neno ten moita febre!" Entón, o señor X abriu a boca e a pregunta saiu: E que podo facer eu? A señora achegouse e dixo: Pódeme levar ao hospital, con non así non me atrevo a conducir. O domingo, cando estaba pasando polo parque, ao pasar a carón dunha vella que estaba sentada nun banco, o señor X escoitou un ruído moi extraño. A vella mirou e dixo: Son as miñas tripas. Hai días que ruxen como carracas, pero non lle teño nada que lles botar. O señor X, que xa sabía o que tiña na punta da lingua, abriu a boca e a pregunta saiu con toda a forza: E que podo facer eu? A vella sorriu, primeiro cos ollos e logo coa boca. E dixo: Poden invitar a xantar. Ao señor X pareceulle unha boa idea e foron á casa a preparar unha boa comida. Desde entón, todas as mañás, mentre toma o almozo, o señor X lee o xornal, sin saltar a letra pequena. Algunhas noticias non lle moven un pelo, outras fanlle cóxelas, e moitas danlle arrepíos desde a punta da orella gorda até a punta do nariz. Pero corte, xa non lle enche de preocupación.
porque sabe que na punta da lingua ten a pregunta e a resposta sei. Tamén sabe que sempre sai da súa boca